Bueno, moi boas tardes a todos. Un placer sempre estar aquí en Valdeorras, en Carballeda de Valdeorras, coa vosa alcaldesa, con extraordinarias iniciativas sempre, e a verdad que unha sorpresa moi positiva. Eu quero felicitarvos a todos, felicitar primeiro de todo os veciños de Carballeda de Valdeorras e a súa alcaldesa, que é capaz de todo por vos. A verdad que remove montañas para ter o mellor para Carballeda de Valdeorras, e como non pode ser de outro modo, pois dende a Xunta de Galicia, dende Turismo, dende Comercio, pois temos que seguir impulsando e apoiando a aqueles que traballan con esa ilusión, como traballa Mari Carmen, ilusión que se transmite nos ollos destas rapaces e rapazas que están aquí en primeira fila, aos que non queremos facer perder o tempo, faltaría máis, e polo tanto tamén agradecer aos medios de comunicación que se volcan sempre en calquer acto aquí en Carballeda de Valdeorras e nesta comarca, e agradecer e permitideme que teña un xesto especial para os comerciantes, como director xeral de Comercio, a todos eles que neste tempo que agora deberá ser o seu tempo libre, sábado pola tarde, domingo, e siguen traballando. Eles dan color, dan vida, dan luz ás nosas rúas, ás nosas vilas, ás nosas cidades, e veñen tamén aquí a Carballeda de Valdeorras a dar esa luz durante este sábado e este domingo. Por lo tanto, un forte aplauso para a alcaldesa, veciños e, como non, para todos eses comerciantes que dan vida, dan luz ás nosas cidades durante todos os días da semana. Moitísimas ventas e quero vernos a todos despois con esas bolsas para apoiar ese comercio local desta comarca. Moitísimas gracias.